Pois seguimos adiante. Arrancamos a programación local en Santiago de Compostela, en a nosa área de influencia na que está o Pino, por supostiño. Está aí preto, colindante con Santiago de Compostela. Moita xente que nos sigue tamén dende o Concello de O Pino. Imos a falar, pois, nestes días, mira, hoxe temos toda a programación do 8M, como se traballa dende a área da muller, da igualdade, en diferentes concellos. Estes días tivemos algúns, hoxe temos o Pino, hoxe partida triple, hoxe temos o Pino, teremos Vedra e teremos Padrón, con esas circunstancias. Tamén de Padrón falaremos desa circunstancia que fai que se traslade desta fin de semana seguinte o Entroido, porque aí alcalde, o Entroido, bos días, Manuel Taboada, alcalde do Pino. Xa rematou o Entroido no Concello do Pino ou como vai a cousa? Hola, moi bons días. Bueno, o Entroido noso día grande foi o pasado este domingo, pero o Entroido, isto non remata, porque un día, podes facer un día máis destacado, tal, pero o Entroido non remata. Eu creo que a xente ainda sigue facendo celebrar estes días, este fin de semana que empeza, neste caso, mañán, por vai a seguir habendo, creo que nas casas ainda festa de Entroido, así que o Entroido, pois, é unha festividade que dura no tempo, é dicir, mínimo unha semana ou casi semana e media botan todos os lados. Bueno, benvido de novo a este estudio, alcalde. Hoxe poderíamos falar de moitas cousas do día a día na xestión, novas que nos chegan e que imos compartindo cos nosos ointes e cos nosos seguidores na nosa páxina web, pero hoxe pola antesala que do 8M, do Día Internacional da Muller, unha cita que estamos coñecendo, pois máis polo miúdo. O 8M sigue celebrándose, ten importancia dentro do contexto das administracións locais, pero non só no 8M, senón durante todo o ano, nos teams comarcais, etcétera, etcétera. Como se celebra, ou como reivindica, mellor dito, o Concello do Pino esta xornada de mañá? Bueno, a ver, o Pino é un concello que xelvamos tempo apostando polas políticas de igualdade, traballando neste senso, e como ben dices, o día 8 de marzo ten que ser os 365 días do ano. Non podemos solamente acordarnos da muller, porque neste caso a ONU no ano 75 declarara o 8 de marzo como Día Internacional da Muller, e fixera conmemorar a primeiro día. Eu creo que 8 de marzo teñen que ser os 365 días do ano. E no Pino, bueno, pois intentamos facer políticas de igualdade enfocadas a cada vez que a igualdade sea máis igual, pero ainda queda moito treito por correr en políticas de igualdade. Eu creo que temos que seguir traballando en esa línea, apostando en esta línea de política de igualdade. E xa digo, pois, con referente ao día 8 concretamente ao día de mañá, bueno, vamos a fazer uns actos institucionais, estamos a traballando moito co comercio local, o que hai que agradecerlle moito, pois, con campañas de publicidade, onde colaboran máis de 60 estabelecimentos, con, neste caso, pois, co Concello, de agradecer, bueno, pois, esta colaboración que están tendo. E despois, bueno, pois, para entrar máis no miúdo, neste caso, pois, Cruce, que pode decir un pouco máis do tema que me está acompañando, do que se fai ao longo do ano, cos programas todos que se levan a cabo, incluso con inversións importantes que se fan en política de igualdade a nivel, neste caso, económico. Pero, bueno, eu quero dicir que o 8M, ainda que destaca o 8M, o 8 de marzo, ten que ser todo o ano, todos os días teñen que ser 8M, entende? Cruz Toande, educadora familiar, psicóloga, que como digo, traballa e vela durante todo o ano porque sexan 8Ms todos os días do ano. Cruz, bons días, benvida. Bo día. Bon vida. Mañá é o día de celebración, correcto. O día marcado en vermello no calendario, con protestas, con reivindicacións, con alegatos, con manifestos, pero como se pode traballar dende un concello como o do Pino, por velar pola igualdade, polo feminismo, ben entendido, pola muller, en definitiva? Pódense facer cousas, non? Sí, claro, en eso estamos. Como dixo o alcalde, o 8M ten que ser todos os días do ano, porque as igualdades non se dan se non se cumple esa premisa diaria, digamos. É dicir, hai que educar en igualdade e dun xeito continuo. De alguna maneira, estes días son máis reivindicativos porque son máis señalados no tempo, claro, e damoslle como máis importancia, pero o ideal é que todos os días a xente este pensando en eso. E ao longo do ano, pois levamos outras actividades que axudan tamén, como poden ser os programas de corresponsabilidade, como poden ser os programas de concilia, que axudan tamén a que, de algún xeito, a población do Pino poda traballar, as mulleres podan traballar
e podan ter concilia para as súas familias e os seus nenos. Despois, con respecto ao 8M, están o programa dirixido ao comercio local, vale, por un lado, e despois está sempre facemos un enfoque hacia a educación, hacia o colexio. No comercio local, como pode contribuir o comercio local? Distribúyese cartelería, ¿no? Dáselles unha carta na que se indica e tamén se reivindica todo o tema para que les apoyen, é unha cousa que gusta. Lévase facendo xa varios anos, polo menos 3 ou 4, e se está repetindo porque gusta. Eles apoian e nos encantados. Alcalde, hai máis empresarios ou empresarias máis valientes mulleres homes no Concello? Así unha visión, tampouco unha radiografía. A verdade é que, agora mesmo non podría dar un número exacto, pero en negocio pequeno, penso que hoxe ali negocio pequeno está máis case ao frente dirixido por mulleres que por homes, no comercio pequeno. Sois máis valientes. Sí. Bueno, máis arriesgadas, máis polo botadas menos. pa diante. Sí, hai un pouco de todo, pero sí. Soe ser así, non? Sí. Que é un síntoma que se ve moitas veces. A verdade é que hoxe, eu creo que en ese tema pois xa non hai moita distinción. Hoxe a nivel empresarial hai mulleres que destacan, hai homes que destacan, hai mulleres que están ao frente de negocios pequenos, de negocios grandes. No noso caso, tampouco temos tanta industria, a industria que temos é unha industria mediana, pequena e mediana, pero mesmo nun comercio pequeno, pois se non están como propietarios, pode decir que está máis dirixido neste caso por mulleres que por homes, o cal, pois tamén un tema a destacar, é o que decía Cruz, pois nós tamén intentamos fomentar un pouco ese tipo de axuda, ese tipo de iniciativas e tal, e sobre todo, pois cos programas Concilia, eu creo que están facendo unha boa labor en ese treito, porque dáse neste caso, pois, esa vida familiar, conciliar esa vida familiar laboral que non é doada, que non é doada, porque sabemos que moitas veces pois que neste caso que os fillos nos atan, porque pola liberdade que tes moitas veces para eso, para conciliar o tema laboral co familiar. Eu creo que isto me axudou moito, é verdade que os nosos programas que facemos de concilia están tendo un éxito, tanto os que facemos concilia no Nadal, como os que facemos no Verán, como os que facemos Semana Santa, todo programas nesas datas máis específicas. Cando neste caso pois non hai actividade, digamos, de educativa escolar, non? Entonces, os períodos vacacionais. Sí, en período vacacional é decir que pois estánse vendo, eu creo que todo axuda e pouco a pouco intentamos pois ir facer máis hincapié en políticas de igualdade. Que interrompín, Cruz, que estabas falando do comercio involucrado neste tipo de sinerxias, tamén apuntabas outras aristas que se abren aí. Pois o tema educativo a través do cole sempre se lle plantean actividades que eles, encantados que se lle de seguir a nivel de charlas, guías informativas dirixidas a cada grupo de población infantil, xogos, recuperación de xogos tradicionais tamén, a través do xogo, a parte de recuperalos, conservalos, tamén se traballa en igualdade. É dicir, búscanse aqueles xogos tradicionais nos que podan participar nenos e nenas a vez, e nesa línea. Nestes días, en todos estos especiais, ao longo do ano vemos como a educación e a prevención é importantísima en todas as idades. Tamén vemos un repunte, eran datos que nos daba, non sei se foi Vedra, en fin, preocupantes de que estamos volvendo para atrás en determinados momentos na xuventude, que entenden conductas que non son para nada sinónimo de amor. Preocupa isto tamén no contexto local no Pino? Sí, que preocupa. As redes sociais a veces fan daño en ese sentido, porque figuran, publicitan ou desenvolven a veces conceptos erróneos e valores erróneos, e é moi difícil pelear contra eso porque está demasiado masificado e non hai un control. E depois vemos tamén a tele que programas onde a toxicidade no mundo da parella se premiase con fama, con cartos. Es que estamos aí... Hai discursos que non podes controlar, que as redes fomentan, pero que nós
como pequenos gotas de agua non somos capaces de controlar. Facemos o que podemos. Claro. Sí, por eso que moitas veces o que digo que por moito que se fan a igualdade ainda hai moito que traballar e acabar con, digamos, con ese tema que estamos falando. Moitas veces había que non sei cal é o xeito nin a maneira, pero en eses temas moitas veces eses mensaxes que hai incluso machistas e que hai eses problemas nas redes sociais e tal, eu non sei cal a maneira de cortar, pero en algo ese camiño creo que temos aí unha débeda que eu creo que de administracións temos que intentar, pero claro, a administración local tampouco ten moitas veces armas para defenderse deses temas, pero eu creo que desde outro tipo de administración un pouquinho máis alta, chama de administracións autonómicas, as administracións centrais, tiñan que intentar controlar un pouco máis, porque desde ese moitas veces empezamos en eses temas fomentando e despois lévanos ao que moitas veces non queremos que cousas que pasen. E a base da familia e a base da educación ten que estar sempre reivindicando estas cuestións. Aí radica todo. Porque o árbol se alimenta de la raíz, luego crece, se desarrolla. É verdad. E de onde se mama. É verdade. De onde se mama e de onde se falouse, fomenta. Cruz, alcalde, falouse de aproveitar, isto saiu a palestra e demais, de aproveitar xeitos multitudinarios, poden ser grandes verbenas ou orquestras que teñen moito reclamo, que se a Feira do Galo, que se eventos como Rally da Auga, aproveitar para insertar neste tipo de eventos mensaxes de igualdade. No deporte moitas veces xa se está facendo, sería convinte, non? Sí, algunhas cousas que xa se fixeron tamén no noso concello, colocáronse stands nas sí. festas. Nos intentamos os puntos violeta, os puntos violeta estes, pois intentas tamén nestes eventos onde máis aglomeracións hai de xente, pois tamén reivindicar ese días estas políticas de igualdade, pois a través dos puntos violetas e quero decir que a ver, temos que seguir pelexando, pero eu creo que unha das formas que mellor se podía cortar isto alguén ten que empezar a poñer un pouco de, digamos, de seriedade sobre o tema das redes sociais. Redes sociais, moitas veces programas que vemos de televisións que a mí me chama a atención este programa que todo o mundo saben que estamos pensando, me parece brutal. É brutal. Entonces eu creo que hai que de alguma maneira ir cortando, non creo que sea un tema moi doado nin fácil para facelo, pero hai que intentalo, porque eu vexo ver moitas veces tema que se sementa aí é odio, e despois levamos o que nos lembra. En redes sociais vostede, alcalde? Sí, bueno, eu teño... Utiliza? Sí, bueno, intento, non mellor non tanto como debía, pero bueno, intento dedicarlle tamén un pouco de tempo ás redes sociais, pero eu quero dicir que aí é unha IVA que temos e creo que aí temos que loitar todos. Bueno, isto é unha peza que sempre sae a colación, que a violencia de xénero, o 016, que un teléfono, os teams, a propia administración, a familia, un amigo, hai que sair de aí, hai que sair de aí, o 016 que non deixa ningún tipo de pegada a hora de chamar, pero o Día da Muller é moito máis, o Día da Muller no día a día é acompañar pois as empresarias, é acompañar a conciliación, isto da violencia sí, pero o día do 8M o gallá vai gañando peso, eso porque vamos evitando e vamos deixando as cousas máis grisáceas deste día, non? O gallá non retroceda, porque de alguma maneira se chegou hasta aquí foi porque alguén o tuvo que iniciar no momento e isto é unha loita continua, é un proceso largo no tempo, non veu dado nin masticado, houve que pelealo. Cando baixamos un escalón como que fastidia, cando te moves en outras, cando ves e observas outras culturas, ves que eso non se dá. Apuntabas agora aquí, no tema do deporte. Decir que no deporte pode haber odio, que estea pasando que vamos ver nestes días, non fai moito, nos campos, incluso onde están competindo nenos, porque son nenos en categorías infantiles, estamos vendo aí que se lle faga, neste caso, agreda a un árbitro ou a unha árbitra de fútbol. O a voz dun árbitro que falece o que tal outro, é dicir que o deporte forma parte da educación, entonces o deporte é para ir a divertirnos e ver como disfrutar como xogan os nosos fillos e as nosas fillas, e non é para ir sembrar odio porque nin incitar ao noso fillo que sea a filla que sea máis agresivo co contrario, moito menos. Entonces digo que aí tamén creo que os pais tamén coxeamos un pouco. É que desa casa pouca educación se claro, que coxeamos un pouco, porque ves cousas moitas veces nos polideportivos de fin de semana, cando as competicións que aí son de xuvenís e infantís e incluso benxamís e por aí, e ves cousas que salen das gradas, que sal cada palabra da grada, que o que che dá gana é de coller esa persona e poñela na calle, non? Pero vamos a ver, ti ves aquí a disfrutar ou ves aquí a incitar o odio e tal, pero bueno.
Incomprensible tamén, incomprensible. Falaba do comercio que ayuda a espallar a idea da igualdade, do feminismo e demais, pero tamén está a educación. Non sei se remataches con eso, pero estades moito nas escolas, nos centros. Sempre que podemos, sí. Actividades tamén se fixeron sobre as redes sociales, sempre que non xurde esta alternativa de poder... Pero como toman? Escoitan realmente? Escoitan, sí. Saben os perigos que hai? E non son moi conscientes. Moitas veces non son conscientes. Xa están os adultos dicindo que non andemos con móvil. Hai moita información e moita información desinforma, xa sabemos. É dicir, sí, é verdade. Moitas veces eu creo que máis ben que escoitar, oínos, ves que escoitar, non? Sí, non? Sí. Oyen, pero eu creo que moitas veces non escoito. Pero bueno, hai que intentalo. Pero gallán alguén se ilumine a responsabilidade de que... A ver, é que eu creo que é onde nace todo. Onde ten que nacer isto é partir moitas veces é partir de educación da familia e dos colexios. E daí ten que ser onde hai que traballar as políticas de igualdade. Eu creo que neste caso, pois, nos colexios é unha fonte de que se pode quitar moita riqueza isto de política de igualdade. Sí, sen dúbida. O CIN que compartides, o Centro de Información a Buller que se comparte nesa zona é o da comarca, non? Sí, está ubicado en Arzúa. Sí, en Arzúa, que tamén é moi común, que varios concellos teñan unha... Este está a nivel comarcal, é dicir, creo que está pos concellos de Opino, Touro, Boimorte e Arzúa. Toda esa zona está ubicado en Arzúa no tema de calquera problemática hai, pero non quere decir que ainda que o Concello de Opino non ten Centro de Información da Muller, calquera muller neste caso que recurra a nós e necesita información por desde o servicio. Derivanse ali ou van eles directamente. Moitas veces acuden eles directamente, xa saben o que hai. E a xente que toca esa primeira porta da administración son datos feos, preocupantes, son moderados. Cando chegan ali xa é unha cuestión preocupante. Xa cando chegan ali xa é unha cuestión preocupante. Podemos decir aquí non... E sucede que moitas veces chegan xa cando non poden máis. Quero dicir que non se fai... A última gota, non? Sí, efectivamente. Cando ya non saben, teñen alternativa, non a ven. Aí entra a psicología no primeiro termo, de acompañamento, de non estar soa, non? Claro, pero non o visualizas nun inicio, porque estás metido nunha problemática que a veces non che deixa ver. E cando la quieres ver, a lo mejor xa está mal encamiñada. Sobre todo porque a nivel de familia, moitas veces, o que creo que falta moitas veces é mediación con respecto á parella. Moitas parellas deberían facer antes algún tipo de mediación antes de chegar a esas circunstancias máis problemáticas. Sería ideal. Sería o ideal, porque eso sería máis ben prevención. Separación... Sería máis ben unha prevención, non xa unha cura cando xa non tes remedio. Ou cando é máis complicado. Cando a problemática está máis enquistada, sí. Sobre todo tendo fillos. Despois xa non dá salido. Sobre todo tendo fillos. É como o tema que digo, nos incendios val máis prevenir despois que a extinción. En isto é igual. Hai que facer política de prevención para non ter que chegar despois a apagar o lume. As familias cando che acuden xa teñen o problema moi encima. E cando a veces deberían estar retomando esa cuestión uns meses para atrás, incluso anos para atrás, e non chegar a eses puntos. Pero bueno, temos que ser positivos e pensar que isto que o camiño hai moito andado e queda moito por andar, pero eu creo que temos que ser positivos. Pero estamos máis preto de... Efectivamente. A ver, a meta, un día vais a chegar, pero ainda se está un pouco longe da meta, pero eu creo que temos o que facemos. Entre todos, intentar traballar nestas políticas de igualdade, pois para cada vez a meta estea máis preto, non? Alcalde, pensamos nun concello, como pode ser o do Pino, pois en asfaltado, que nos cambie esta farola que xa non alumea, mellorar todo isto. Que parte de importancia ten servizos sociais, que penso que vai un pouco englobado en todo isto, esta área da muller, da igualdade no contexto do día a día, en orzamento, en todo, vamos. O Departamento de Servizos hai de calquera administración, pero nestes concellos das características do Pino, é dicir, concellos dunha parte, digamos, concellos rurais, porque nós estamos... Cantos habitantes ten o Pino? 4.600, andamos... Camiño de 5. Sí, camiño de 5. Bueno, quero decir que en estes concellos en que estamos pegados ás cidades, neste caso como estamos en Santiago e tal, e moitas veces absorbes incluso xente desas cidades que veñen vir aí, eu creo que é unha das esencias, de feito nós nos orzamentos do concello cada ano estamos intentando servicios sociais, pois metendelle máis, neste caso, máis diñeiro nas partidas que van dedicados a este fin, pero é un traballo que moitas veces non se ve, pero digo que é un traballo, se non é o máis importante, é un dos máis importantes que fan os concellos
e, neste caso, o persoal que está dedicado aos servicios sociais. Porque é un traballo que se fai en silencio, pero que hai problemáticas que moitas veces... Claro, con intimidade, con eso, é un traballo que se fai en silencio. Claro, E hai moitas veces que incluso veciños que teñen problemáticas ao lado da casa que non conocen esa problemática. En cambio, os servicios sociais dos concellos sí que están conocendo o que está pasando en esa familia ou en esa persoa que vive sola. Eu estou pensando, por exemplo, que sería hoxe nos concellos do rural, e nos concellos incluso sin ser do rural, se non existiran os programas de axuda á familia, os SAF, se non existira. Eso que sería? Eso costa un montón de dinheiro, claro que costa, que incluso estamos os concellos facéndolle frente con fondos propios a unha parte que non nos sí. a que non nos pertenece, porque non temos competencia no tema de servicios sociais, a administración local, nem temos competencia en educación, nem temos competencia moito de sanidade, pero o que non podemos deixar solos aos nosos maiores, non podemos deixar solos as persoas que viven soas, é dicir que é unha política que se fai en silencio, e dice moito, pero pois eu non sabía iso, claro que non sabía, pero mira, este caso, pero como unha política non se fai, como que non se alardea aí, nin se saca a praza do Concello, non se ve, pero digo que se non é a máis importante, é unha das máis importantes o Departamento de Servicios Sociais en calquera administración local, e todo o que se invirta en diñeiro en servicios sociais é unha inversión das mellores que se pode facer. Ten que ser así, non? É que isto é fundamental, é que estamos falando desa xente que se lle torce un pouco un período grisáceo, unha perda de emprego, un conflicto, hai administración local é a primeira, o envellecemento, claro, o envellecemento, a soidade non desexada, as mulleres soen vivir máis co som, en fin, son tantos... A ver, nós estamos con programas incluso intentamos acercar, neste caso, a administración ás parroquias e a xente, é dicir, que estamos con actividades nas propias parroquias para que non teñan que vir xa a desplazarse a un mesmo núcleo, e todo eso, pois, favorece e axuda tamén a conciliar esa política que falamos de igualdade. Pero eu digo moitas veces, mira, o personal de servicios sociais máis das veces saben cousas que non saben ni a propia familia de persoa, nin a propia familia sabe esas cousas, é dicir que incluso os veciños e as veciñas neste caso confían na xente e nos funcionarios que están nos departamentos sociais en calquera concello, pero que síntense seguros cando veña a contar ali as súas inquedanzas. Porque moitas veces é o vedo, a vergoña... Claro, entonces eu digo, non pode ter medo ninguén a vir confesar as súas problemáticas ao personal de servicios sociais. Por iso, xa se, a parte da protección que temos de todo, poden estar seguros que eso de aí non sai. Entonces, non hai que ter medo, e cando estás un problema, unha mala racha, tens que vir a contalo. Contalo, todo ten un enfoque, todo máis ou menos en camiño. Unha cousa tarda máis, outra menos, pero de calquera problemática, un enfoque dáselle sempre. Eu sempre digo que o problema que ten solución non é un problema. Claro. Entonces, moitas veces, por non mirar, por non consultar, por non preguntar, por non informarte, ao mellor chegas a un problema que despois non é que non teña solución, é máis difícil, pero hai que quedarse con eso. Aquel problema que ten solución non é un problema. Pois é verdade. Cruz, que tes aí chuleta e o tempo se nos vai esgotando. No, tiña unha chuleta porque tiña eu aquí, falaba agora o alcalde das mulleres, e tiña aquí unhas estadísticas. Temos unha población maior, e antes sorprendíase a miña compañeira Rosa e dixo, hai 70, como era? Hai 72 mulleres entre 90 e 99 anos. E claro, dixo, hai 72 mulleres ese é o clima do que mantén a xente tan lonxeva, quero dicir que 72 persoas. Sí, bueno, solo mulleres. De feito, non fai moitos días. E 4 entre 110 e 119. Hasta non fai moitos días había dúas que superaban neste caso os 100 anos. 100 anos superaban. Pero alcalde, 4 entre 110. Entre 100 e 109. Entre 100 e 109, 4. 4 mulleres. Bueno, pero, a ver, dúas se faleceron estas pasadas meses. Si, estos son datos de padrón de hoxe, pero a veces o padrón tardan a actualizar. Son datos do ano 24 de 24. Tardan a actualizar, entonces. Pero bueno, sí que é verdade. Bueno, eu creo que... Que telo en conta tamén, como alcalde, como responsable. Por eso decía eu que, cando me refería aos programas de axuda no fogar ou cousa outra, pois, a ver, a población está envellecida, moitas veces viven soas, entonces, quero dicir que aí as políticas dos concellos eles teñen que traballar en eses campos. E a xente está máis maior, que vendo unhas generacións con a vida pasada bastante máis difícil, siguen sendo supervivientes, ainda que teñan 90 anos. Quero dicir que non queren axuda. Non son persoas que pidan axuda ainda que a necesiten.
E ao contrario que hoxe en día, Xa pasaron as novas unhas generacións cantas, pasamos entón. ao outro lado, que pedimos a veces incluso podendo facer cousas pedimos demais, pero eso é o que vexo eu. Sin embargo, os maiores están señoras que viven solas, que necesitan que lle vesti que lle cae a casa encima porque xa non son capaces nin de asarse las mismas, nin moito menos. Pois non queren axuda. Non queren porque, a ver, é xente que non foi acostumbrada a pedirse, non foi acostumbrada a traballar, claro, pero é unha generación de loita, de supervivencia. Non pide, é verdad que a xente, moita xente maior, moitas veces é a que menos intenta molestar e non queren, pensan que pedir ou que decir calquera cousa que é molestar e non, é ao contrario, pero bueno, intentamos estar pendente deles como de todo o mundo, pero esa xente máis, que moitas veces, pois, como están en silencio, non sabes as cousas, pero bueno, a mellor a través dun veciño que tal, ou incluso moitas veces os que formamos parte da corporación, pois intentan, aquela persoa vive sola, leva 2 anos, ve que tal, entón, bueno, pois intentase desde o Departamento de Servicios Sociais facer unha visita a ver como está. As mulleres síntense moito máis autónomas nesas edades que os homens, as mulleres. En esas e noutras que pero quero decir pero nesas tamén, claro. Sí, pero o home mellor pide antes, pero a muller síntese como máis capaz. Sí. Ai, é que esa sociedade matriarcal galega tan arraigada que se nota o matriarcado en Galicia pesa moito, todavía hoxe. Pesa todo. Mira, pues a favor. Poderíamos falar de esta parte bonita da política, aínda que sexa corresponder con aqueles que non están pasando por un bom momento, pero que bo que este o alcalde, que este o concello, que este un equipo de profesionais velando por aquelas persoas que precisan unha axuda. As que non, pois están no día a día, pois exixindo, alcalde, que me faga vostede isto, que, oi, a ver se pode mellorar isto, pero cando estamos preocupados precisamente por ter de comer, por un caso de maltrato ou por diferentes circunstancias, que a institución local este presente como está a do Pino, é importantísimo. E que ven esta charla que acabamos de ter agora para reivindicalo. Por eso decía eu que todo o investimento que se faga en todo o Departamento de Servicios Sociais, que é moi amplio, ten un grande espectro, quero decir que abarca moitas cousas, todo o que se invirta aí é ben invertido, porque ademais cando ves que axudas unha persoa, que esa persoa tiña un problema e solucionaches, e que a persona queda contenta, nós, como administración, quedamos máis contentos que eles. Quedamos máis contentos que eles porque sabes que, bueno, que axudar a quen o necesita é moito máis satisfactorio. Evidentemente. Por eso que, por moito nos orzamentos das administracións, moitos diñeiro que se meta aí, nunca será suficiente. Graciñas, alcalde, algo máis? Ou xa dixemos, bueno, ten que ver outro día para falar de outras moitas cousas. Deixaremos algo para outro día. Digo eu. Senón está facendo obras e todo isto. Sí, algo estáse facendo e bueno, quer dizer, estás a traballar en todo, bueno, pero temos que xa algo así, temos oportunidade de volver outro día aquí. Bueno, Cruz Toande tamén, moitísimas gracias por vir a explicar pois cal é o día a día, tanto o papel dunha educadora familiar, psicóloga, no contexto dun concello como pode ser o do Pino. Graciñas aos dous. Pois veña, gracias a vos, moi bo día. Bo día. Bueno.